A educación do Barbanzar percorreu as rúas de Rianxo contra os recortes no ensino. Medio millar de persoas secundaron esta protesta na que se reclama que haxa profesores especialistas suficientes para atender a todo o alumnado. As rúas de Rianxo encheronse onte de familias, docentes e estudantes que unha vez máis protestaron pola actual situación na que se atopa o ensino público. A comunidade educativa do Barbanza uniuse para amosar o seu rexeitamento aos recortes que está a realizar a Consellería de Educación nos colexios e institutos da comarca, sobre todo no referente ao profesorado especialista. A AMPA, fonte da revolta do CEIP, Ana María Dieguez, convocou esta marcha que foi secundada polo resto de asociacións de Rianxo e tamén polas noiesas do Rodríguez Cadarso e do IES Campo de San Alberte e a AMPA do Grupo de Ribeira e da Cachada de Boiro. Estamos para demostrarle ao conselleiro que non, o curso non empezou con normalidade en Galicia. Ou bueno, igual sí, pois xa ven sendo habitual comezar o curso con protestas, reivindicacións e diferentes accións para denunciar curso tras curso que os recortes en educación son evidentes. Tristemente, son unha realidade en centros de colexios e institutos coa que tanto as familias como o profesorado, pero sobre todo os nenos e as nenas, teñen que pelexar. Tomar decisións como o de estar aquí manifestándonos, como a de facer cazaroladas e concentracións diante dos centros de ensino, ou decidir por unanimidade que todo o alumnado dun colexio deixe de acudir á clase durante 3 semanas en sinal de protesta. As familias opóñense ás políticas de recortes que se están a desenvolver na Consellería de Educación e que provocan que falten profesionais especialistas para atender a todo o alumnado. Xa se está vendo que non son caprichiños, señor conselleiro, son realidades e é triste que para esta administración soamente sexa cuestión de números, pero claro, según os uses, estos números é o beneficio que lle queramos ver, as contas saen dunha maneira ou doutra. Non son números, son persoas e cada un ou unha deles e delas coa súa propia realidade. Van a aprender a unha institución da que presume o seu máximo responsable de ser a máis inclusiva e igualitaria. Pois demóstreo. Xa que afirmou que a diversidade existe nas aulas, polo que é preciso cubrir as necesidades de apoio educativo específicas. Son positivas nas aulas, crean valores, dan visibilidade e tenden a normalizarse, pero mal atendidas non. Acaban sendo sesgadas e sendo un problema, primeiro para os propios alumnos e alumnas, para o profesorado, porque se encontra que non chega, que lle faltan recursos e vese repercutida toda a clase, e tamén para as familias, que se ven na obriga de ter que loitar e loitar imponentes ante un problema que eles non son quen de resolver, porque son decisións que trascenden máis alá dos centros e se perden en diferentes estamentos e na inútil burocracia. Reclamouse un ensino igualitario para que todo o alumnado poida recibir a mesma educación atendendo a todas as necesidades. Responsabilidade, por dereito, por convicción de que unha educación pública de calidade, igualitaria, inclusiva, debe ser unha realidade. Señores da Administración, teñan vontade e invirtan realmente na herencia máis grande e importante que pode ter un país, unha nación, un sistema educativo de calidade que garanta as mesmas oportunidades. A mobilización partiu do Porto de Rianxo, discorreu polo Paseo da Ribeira e rematou na Praza Castelao. Estímase que acudiron entre 500 e 600 persoas. Todas berraron para que se atendan as necesidades dos estudantes nos centros educativos para garantir o acceso a unha educación pública de calidade e igualitaria.